Ao longo deste verán, a Asociación Ámbar desenvolveu o proxecto LIQUE de conservación e divulgación ambiental ao abeiro dunha subvención do GALP Ría de Arousa. A axuda foi un 85% a través dos fondos europeos marítimo e de pesca, con 9.521,85 euros, e o 15% da axuda nacional, con 1.680,33 euros. O obxectivo xeral do proxecto era promover a inclusión social e a conservación do medio natural a través da realización de actividades de divulgación e educación ambiental para o coñecemento e posta en valor do patrimonio e medio marítimo que nos rodea. O proxecto, coordinado pola empresa Arenaria, incluiu varias visitas guiadas ás illas de Sálvora e Cortegada, así como o Parque Natural das Lagoas de Carregal e Vixán e as Unas de Corrubedo. Ademais de achegarse á fauna e flora destes espazos protegidos, desenvolveronse obradoiros sobre as especies mariñas e os produtos da pesca. Fixéronse uns obradoiros nos que as persoas participantes puideron coñecer e aprender a través dunhas dinámicas a importancia das dunas, cal é a función das dunas no espacio protegido, cales son as especies, animais e vexetais que soen vivir ou ter parte do seu ciclo neses espacios. E fixose tamén outra parte do obradoiro cunha colección biolóxica para coñecer especies fundamentalmente do marisqueo e produtos da pesca que temos aquí na zona de Arousa. A maiores, dentro do proxecto, fixose un obradoiro que se levou a cabo na zona da playa de Coroso, que foi xa específico sobre produtos da pesca. A experiencia para as 265 persoas que participaron, entre usuarios de Ámbar, familiares e achegados, non puido ser máis satisfactoria. Agradecer enormemente que puderamos desarrollar todas as actividades que desarrollamos con este proxecto, porque foron unhas actividades que podemos compartir con familiares, amigos e persoas usuarias.